O Concello de Ribeira traballa na eliminación de barreiras e mellora de accesibilidade no municipio. Nesta liña estáse a derrubar un antigo almacén na Praza Heroínas de Sálvora e unha vivenda en Fondevila, entre outras cousas. Esta mañá iniciáronse en Ribeira as obras de demolición dun antigo almacén na Praza Heroínas de Sálvora e dunha vivenda en Fondevila. Dúas importantes actuacións coas que o Concello dá un paso máis na mellora de espazos públicos, por unha parte coa ampliación dunha praza pública e por outra coa ampliación dunha transitada rúa. Nesta liña de mellora dende o Concello traballan tamén na eliminación dun muro na Avenida das Carolinas ou na creación dunha rúa detrás do Parque do Centenario. Preguntamos ao resedor por estas melloras. Poderíamos falar sobre os obstáculos que se están eliminando agora en Ribeira para facer o municipio máis accesible? Bueno, efectivamente, non hai unha serie de obras e de melloras que incluyen tanto pois o que é a apertura de novos viales como ampliación do que son espacios públicos, non? En ese sentido, pois na rúa Fondevilas hai unha casa que impedía o tránsito de camións. En estes momentos pois xa a empresa de Mariscal está adxudicada esa obra, está derribando o que é esa vivenda, co cual vai a poder, a partir de moi próximas datas, pois pasar todo tipo de vehículos, incluídos os da basura, camión de bomberos, etc. Non? Do mesmo xeito, hoxe mesmo comenzaban tamén o derribo de unha nave que, digamos, iba por diante da alineación no que era a Plaza Heroínas de Sálvora, que vai a unir tamén ca Plaza García Ballón, e que creo que nos próximos días acabarase esa plaza, un novo espacio verde para o Concello, o cual creo que é importante. Por outra parte, tamén chegamos a un acordo para que botar para atrás un muro que obstaculizaba na Avenida de As Carolinas, e que creo que no próximo mes tamén podería estar ampliada esa rúa. E por último, si, os trámites administrativos do que é a apertura detrás da Plaza do Centenario, da estrada que vai do xuzgado ou policía local hasta a Rúa Estatuto, pois xa pasou trámites administrativos, exposición pública, e espero tamén que antes do verán pois se poda aperturar esa vía, que creo que vai a dar moita axilidade e mellora no tráfico desa Rúa Rodríguez Bautista. Dende o Executivo ribeirense levaban tempo traballando nestas actuacións, negociando cos propietarios dos inmobles e tamén facendo os trámites e solicitando os respectivos permisos. Son actuacións importantes para Ribeira e nas que se levaba moito tempo traballando, non? Efectivamente, non? Creo que sempre foi unha das miñas prioridades o feito de aperturar rúas ou ampliálas, non? Bueno, estame vindo ao recordo rúas tan importantes como a que une Fafián co Cementerio, entre outras, ou a que logrou unir Fontán con Martín, e así poderíamos falar de moitas, non? Pero eu creo que é importante, ademais, a colaboración dos veciños en moitas destas obras para poder ampliar e facer novas estradas e novas rutas, non? En concreto, ahora me ven á cabeza tamén que estamos pendientes de que a notaría xa finalice os trámites para unha cesión que nos fixeron, que é unir a Meixida cos Paramos, unha finca privada que, sin embargo, viñase utilizando como si pública fora. Bueno, a boa disposición dos seus donos permiteu a donación ao Concello, e, polo tanto, que se poda seguir utilizando, pero si agora con todas as da lei, é dicir, como pública, non?